Nos gustaría votar en contra, en concreto, a emenda 14 do Partido Socialista, xa que no texto do proxecto de lei establece unha experiencia profesional de 10 anos para os xuristas de reconocido prestixio que queiran acceder a titularidade da Dirección Xeral da Asesoría Xurídica Xeral, e a emenda do Partido Socialista eleva esa experiencia a 15 anos. Entendemos que xa queda establecido que deben ser xuristas de recoñecido prestixio o que garante o noso entender capacidade e experiencia profesional suficiente. Ademais, se exixe o exercicio durante 10 anos de calquera profesión o exercicio de 10 anos de calquera profesión garante suficiente experiencia adicional ao prestixio, polo que entendemos que non é necesario incrementar en 5 anos máis. Tendo en conta que unha carreira de dereito como moi cedo remata aos 23, 24 anos, tendo en conta ademais que se necesita unha experiencia de 10 anos, estamos xa falando de personal adulto con moitos anos de experiencia que pode ocupar perfectamente ese posto de responsabilidade dentro da administración con 10 anos de experiencia. Tamén imos pedir a votación por separado das emendas 16, 17 e 19 do Partido Socialista, pois consideramos que a asistencia de gabinetes xurídicos territoriais pode ser imprescindible na loita e prevención contra a corrupción. Quero referirme en concreto a emenda 23 do Partido Socialista, que deu lugar ao texto transaccionado e que, inda que nos requeríamos a supresión do capítulo 4 do capítulo 5 por conter materias ao xeto de negociación coa representación legal dos traballadores e traballadoras públicos, a transacción recolle polo menos que cando a aplicación da presente lei teña repercusión sobre as condicións de traballo do persoal funcionario, procederá a negociación destas condicións coas organizacións sindicais de acordo co disposto na mencionada lei. Polo tanto, consideramos que mellora claramente o establecido no proxecto orixinal e, polo tanto, nos parece que esa transacción é admisible. Pero tamén consideramos, e volvo a repetir, volvemos a estar no que decía na anterior intervención, ante unha clara vulneración do dereito de negociación colectiva. E unha eiva grave, é unha decisión grave, antidemocrática, e volvemos a insistir en que non se lle pode denegar os dereitos de representación colectiva aos traballadores e traballadoras públicos, o seu dereito á negociación colectiva e o seu dereito a que as súas condicións sexan sempre negociadas coa súa representación sindical. Votaremos a favor do resto das emendas presentadas pola oposición e que foron rexeitadas. En canto, me gustaría facer no último minuto que me queda unha referencia ao silencio administrativo negativo ou positivo, porque decía a voceira do Partido Popular que se lle pode dar asistencia xurídica a algunha persoa que tivera actuado contra o interese público. E eu lle digo, e se lle pode denegar asistencia xurídica a algunha persoa que non actuou en contra dos intereses públicos, senón que actuou en defensa dos intereses públicos e agora se ve sometida a que non se lle concede esa asistencia. Por eso, esa asistencia xurídica, a denegación, ten que ser obrigatoriamente por escrito, xustificada. Para min é moito máis importante contar a presunción de inocencia e decir que o funcionario ou funcionaria ten dereito a asistencia porque se presume a súa inocencia, e non partir, como parte do Partido Popular, de como son presuntamente culpables, o mellore denegarlles por silencio administrativo asistencia xurídica. Polo tanto, entendemos esa defensa en sentido contrario. Me gustaría que reflexionara, porque vostedes sempre son os primeiros, cando se fala de corrupción do Partido Popular, en chamar a presunción de inocencia. Eu chamo a que vostedes teñan en conta a presunción de inocencia dos traballadores e traballadoras públicos. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, señor Ron.